É muito No, en principio que me parece ben solicitar os servicios, quizás esa cantidade escasa, non sei se cubre as necesidades previstas ou non, pero bueno, non vamos a estar de acordo con solicitar subvención. Hoy me vais a estar en el que efectivamente algo avanzamos, o ano pasado estaramos en contra porque nesa solicitude que facía dentro dos servicios sociais un xantar popular que será aquí gratis en Moraña nestes momentos de dificultade económica e social, e este ano pois algo avanzamos, non se solicita dentro destes programas. En todo caso nos abstémonos neste punto. Quería facer unha aclaración. A solicitud que se fixo a Comunidade Terceira o ano pasado non foi con esta orden, foi con outra orden de Diputación, non era de Xunta de Galicia. Era clavadita. A Diputación vai estar, eu creo que toda na outra. Na outra vez está. Votamos entonces, votos a favor? Aquí? Sí. Abstencións? Aprobase. Punto número 2, aprobación de marco presupuestario para o período 2013-2015. Bueno, Hola. Exixe que antes do 15 de marzo hai que facilitarles un marco presupuestario para o período 2013-2015. Entonces, en base á liquidación do ano 2013, do 2012, fixo unha simulación dos presupuestos de 2013, 2014 e 2015, tendo en conta as cousas que últimamente se comentan tanto, que son a regla de gasto e o cumprimento da estabilidade presupuestaria. As cantidades habían sido de día, están aquí no presupuesto. E acompañando eso, que se estaba tamén incluído no presupuesto, estaba incluído aí no marco presupuestario, traese o que o anexo de inversión que tamén o exige que hai que non son obras tipo, non están individualizadas, lógicamente. Entón, aquí tamén, que exige 11.000 cada ano. A ver que el primer ano que se fai, a ver como sale con este aspecto do Ministerio, tampouco sabemos. Hai unha orden que regula. Eu vou abster primeiro porque as normas sobre este sentido están cambiando día a día. Perdón. Co cal non quere decir que o día de mañá pois saquen outra que o que diga isto pois non vale para nada. E por outra parte, tamén porque non estou de acordo en que se limite o poder do Concello. Estáse limitando, para min, cousas que ten que decidir o Concello. Entonces, pois, non vou estar de acordo en este sentido, polo tanto, vou a votar en contra. Absterse ou non? Perdón, absterse. Sí, o Bloque Nacionalista Galego tamén se vai a abster neste quinto e basicamente a argumentación coincide neste caso co grupo de independentes por Moraña. Nos entendemos que efectivamente o Ministerio de Facenda, neste caso un ministro que está continuamente cambiando as normas, dando guías de interpretación que están continuamente cambiando, e iso pasou estes días atrás. E, ademais, enmárcase dentro dese atentado que queren facer contra a administración, contra a xestión propia da administración local con esa reforma que se pretende desde o Partido Popular. Nos, como decía ao inicio, vamos a absternos nese marco presupuestario que, bueno, se pode cumplir ou non, é dicir, é de complicado o cumprimento formulado, pero tampouco sabemos daqui ao 2016 se esas cuestións que se plantexan aí se van a levar a cabo ou son prioritarias ou non son prioritarias. Vamos a esperar tamén con os compañeros. Van
menos este porque é algo que está no aire todavía. Eu supoño que será de obrigado cumprimento tanto de unha norma, pero según o informe dan unha por día. Entonces, mentre non haxe unha seriedade, unha consistencia na norma. Bien, bueno, pues nos vamos a votar a favor. Bueno, a día de hoxe a normativa que temos que a obligación nosa pois traerlo aquí a este pleno para proceder a tomar o acuerdo tal como estipula a legislación a día de hoxe. Entonces, podemos a votación, votos a favor. Abstencións. Aprobación. Punto número 3, adhesión ao convenio para o Fondo Social de Viviendas para afectados por desahucio. Bueno, pues recibimos un comunicado da FEM que relevou a lei dirixido á alcaldía do Concello, pero para levar aos plenos das corporacións municipais. Antes del problema de los desahucios han sido numerosas manifestaciones de sensibilidad por parte de los ayuntamientos españoles. Como consecuencia, la FEM manifestó al Gobierno su disposición a buscar soluciones para paliar el impacto de los desalojos. Y en respuesta a esta creciente demanda, la Junta de Gobierno de la FEM acordó suscribir un convenio para el Fondo Social de Viviendas para afectados por desahucios. Junto igual con el Ministerio de Economía y Competitividad, el Ministerio de Sanidad, Servicios Sociales e Igualdad, el Ministerio de Fomento, el Banco de España, distintas entidades financieras y la plataforma del tercer sector. El convenio contempla así la creación del Fondo Social de Viviendas destinadas al alquiler, constituido con unas 6.000 viviendas aportadas por entidades financieras y a las que podrán acceder personas que hayan sido desalojadas de su primera vivienda a partir del 1 de enero de 2008 y que además se encuentren en situación especial de vulnerabilidad social. El papel de la FEM en este acuerdo es, en términos generales, facilitar a las entidades locales su adhesión como colaboradoras. En virtud de esa colaboración, los servicios sociales de ayuntamientos y diputaciones serán los que emitan, a petición de la entidad de crédito, un informe sobre la necesidad de riesgo social del solicitante de la vivienda al efecto de priorizar entre los demandantes. Con este proyecto, todas las instituciones firmantes pretendemos favorecer el acceso a un alojamiento adecuado a personas que se encuentran en situación de vulnerabilidad y dar una respuesta rápida para reducir en la medida de lo posible este drama social. Las entidades locales quieren adherirse a este convenio, entonces aquí es donde nos comunican que tendrá que ser adoptar un acuerdo no pleno da corporación ou da Xunta de Goberno según procedan as competencias. Entonces, pues bueno, tenemos o convenio y está firmado aparte de por distintos ministerios do goberno tamén por la totalidad de las entidades financieras, ¿vale? Y bueno, a proposta que tenemos ao pleno con este convenio, pues para poder adherirnos a este convenio y si hay algún vecino en la ciudad de Moraña que se tope en esta situación, pues poder emitir un informe de servicios sociales correspondientes para que se apoye una vivienda que está relacionada no anexo 1, que son las viviendas incluidas dentro del Fondo Social de Viviendas de las entidades financieras. Bueno, a mí pareceme ben o convenio, pareceme ben que se tomen medidas para os afectados por desahucios. A mellor medida sería que non os desahuciaran, pero como isto parece inevitable, pois evidentemente que calquer medida que vaya a favor de esta xente pois pareceme adecuada. O que moito me temo é que espero que isto non sexa unha forma de darlles aí dar viviendas cos mesmos bancos pois en principio desahucian, en principio desafectan, se quedan con elas e logo as poñen en alquiler. O sea, espero que non sexa este o motivo nin sexa esta a finalidade. Se a finalidade é realmente a que parece ser no convenio, pois eu en este caso estaría de acordo. Ben, desde o negar, efectivamente, este drama social actual dos desafiuzamentos, pois entendemos que efectivamente este tipo de convenio podemos apoiarlo porque nos parece ben. En todo caso, desde o BNG sí que queríamos recordar que non fai moito, exactamente na sesión plenaria do 3 de decembro de 2012, e así se recolle na acta, aprobouse por unanimidade da corporación unha moción do Bloque Nacionalista Galego para que se modificara a lei hipotecaria e para adoptar medidas sociais para solucionar o drama dos desafiuzamentos. E entre os acordos, que había varios e bastantes, pois había, no punto 5, había varios que instaban a alcaldía a adoptar unha serie de medidas e están aprobadas na sesión plenaria.
que era a creación xa dunha comisión especial para atender os casos de desafiuzamentos, onde estaría composto por responsables de servicios sociais, portavoces municipais e incluso plataformas contra os desafiuzamentos. Solicitábase tamén eses acordos, que se volve a existir, están aprobados por unanimidade, interesar das entidades bancarias e de aforro de información sobre posibles desafiuzamentos no noso Concello, e se solicitaba tamén, ou se acordou, que no suposto de falta de colaboración de entidades bancarias o Concello proceder de inmediato e na medida que non se perxudicara aos vecinos e vecinas a prescindir dos seus servicios. Este é un acordo que está aquí aprobado por unanimidade desde o 3 de decembro e non volvimos a ter ninguna xuntanza nin a crear comisión especial. Non sabemos se fixo a xestión as entidades bancarias e de aforro sobre posible información, non sei se a temos, se non a temos, a través dos servicios sociais. Entón, evidentemente, nós entendemos que este convenio de adhesión ven a refrendar un pouco as iniciativas que o Bloque Nacionalista Galego en todas as institucións onde ten representación xa levou a cabo para traballar neste asunto, máis que asunto, un auténtico esperpento e drama social e de consecuencias complicadas para a ciudadanía. En todo caso, vamos a votar a favor da adhesión ao convenio. Vamos, que quede claro. Nos vamos a votar a favor, que teña que ser boca a xente que está en representación. E nos vamos a votar a favor, evidentemente, argumentado por bueno, pues a comisión esa todavía non se puso en marcha porque si me reuní en las entidades financieras en Moraña non hai ningún caso, ¿vale? Entonces, pues, bueno, formaremos la comisión, si queredes, para máis información. Témolo por escrito, eso, decir, témolo por escrito. No, ninguna entidad financiera no lo comunicó por escrito. Fueron reuniones que fueron con representantes, con directores de estos casos, las entidades financieras que están participando. Pasamos a votación, votos a favor. Cuarto, moción del Bloque Nacionalista Galego sobre modificación de crédito orçamental. O pasado 1 de febreiro debatimos en sesión plenaria o orzamento de 2013 que o Goberno Municipal de Oces presentaba para a súa aprobación, sendo rexitado de xeito mayoritario coa Corporación Municipal, debido a que o actual Goberno de Moraña non foi quen de chegar a acordos con ninguna outra forza política. Esta situación de inestabilidade do Goberno foi provocada pola falta de diálogo, pola prepotencia, pola falta de vontade política negociadora da alcaldesa e do seu Goberno, que tampouco unha estrategia política de argumento para a da oposición e contra os intereses xerais do Concello. Unha estrategia de de Morán que se preocupa máis pola confrontación que pola boa xestión do noso Concello. Nun contexto especial de dificultade económica e social, a política do PP e dos gobernos que ostentan siguen dictados aos intereses do capital financiero transnacional, que ocasionan tanto unha continua perda de empregos como un empeoramento das condicións de vida das persoas que manteñen o seu emprego. Na verdade, consideramos que certamente se deben dirixir todos os esforzos para minimizar o desemprego que padecen os habitantes do noso Concello. Tamén é certo que se necesitan programas sociais que axuden aos nosos veciños e veciñas nun contexto crítico onde as políticas da Xunta do Estado están a deteriorar os seus dereitos e a súa calidad de vida a pasos axigantados. Dado que o valor do emprego e o plan de emprego causan proposta de negar, propostas que se recollen na alta sesión plenaria do debate do orçamento de 2012, e por que non considera imprescindible garantir o funcionamento do emprego e favorecer o emprego. Ante a situación actual con os orzamentos prorrogados e con a inestabilidade do goberno, non quere ficar parados en buscar solucións para favorecer o emprego en Moraña, porque considera necesario sair das solucións recaídas o actual goberno municipal. Por iso, debido a xente nacional, aprobamos a modificación de crédito con cantidad necesaria para asumir as oposicións propias do Concello para poder establecer un plan de empleo que debe ser un procedimento selectivo, objetivo e con representación de todos os grupos da población. Ben, evidentemente
efectivamente, esta moción que se registrou o 7 de febreiro de 2013 no Concello, bueno, pois non ven a máis, ven clarísimamente na exposición de motivos, a súa causa que nos levou a presentar. Despois de que no debate dos orzamentos que o equipo de goberno plantexou a esta corporación e que non se aprobaron, evidentemente porque nós entendemos que non hubo absolutamente ningún diálogo e tampouco ninguna vontade política de negociación, pois, e seguimos nas mismas, ademais, porque vimos que automáticamente, desde o día que se aprobaron, perdón, desde o día que se debatiron os orzamentos que non foron adiante, o equipo de goberno, pois, a min non me consta, pelo menos ao noso grupo non nos consta, de que se nos chamara a unha reunión, ver posibles alternativas para traballar, buscar solucións a caídas, como decimos aquí nesta moción, para intentar buscar solucións que poidan favorecer este tipo de cuestións, sobre todo no ámbito do emprego ou, o mellor, no caso concreto do lado do emprego. Seguimos nesa actitude pouco dialogante, nesa actitude pouco negociadora, seguimos na actitude de mandar cuestións e buscar confrontación a través dos medios de comunicación. Hoxe mesmo salía os medios de comunicación que, en principio, que somos os malos malísimos da película, somos os grupos da oposición, somos os concelleiros da oposición, e eu, pois, a verdad que o único que vexo que se nos acusa de estrategias políticas, etc., bueno, absolutamente falso eso. A única estrategia política, de verdad, foi a estrategia do victimismo que se puxo ao lombo o equipo de goberno. Unha estrategia, ademais, moi ben planificada, porque ao día seguinte do debate dos orzamentos xa había convocada unha rolda de prensa moi ben planificada para sair na prensa dicindo que efectivamente os grupos de oposición éramos malísimos, é dicir, eso estaba absolutamente planificado. Entonces, xa se viña con esa intención ao pleno e sabíase casi a ciencia certa o que iba a pasar nesa sesión plenaria con respecto aos orzamentos. En todo caso, nós, e xa o dixemos no debate dos orzamentos, e está na ata, recollida na ata do debate dos orzamentos de 2012, eran dúas cuestións que nós plantexábamos como alternativas para traballar en Moraña, parecemos interesantes. Creemos que se poden seguir levando a cabo a través dunha modificación de crédito orzamentaria. Neste Concello, nesta legislatura, xa se levaron a cabo varias modificacións de crédito. Unha foi precisamente para a reproducción da alcaldía, non pasou nada, foi unha modificación de crédito duns orzamentos prorrogados no 2011, non? 2011, sí. Entón, é o que plantexamos como unha solución a caída ao goberno, dado que o goberno vemos que non adopta ningún tipo de solución con respecto ao que aconteceu o día 1 de febreiro. Vou insistir, a min, a verdade que me sorprende que durante este mes non se nos chamara para buscar alternativas, solucións, etc., con respecto a este asunto, ou cando menos para valorar políticamente a situación. Só se nos chamou para falar do convenio de adhesión para o tema do lixo. Obviamente, esas reunións de traballo eu creo que son productivas, son moi interesantes, pero foi para a única cousa que se nos chamou. Entón, temos que actuar deste xeito, a través de mocións, a través deste traballo político que temos que fazer de cara á corporación ou cara ás sesións plenarias. Bueno, pois eu estou de acordo coas plantexamentos que fai o BNG, sempre cando sexa posible, evidentemente, porque cando plantexan, eles teñen un grupo político detrás, me imagino que consultarían e que saberán se é legal ou non. Se é legal, evidentemente eu estou de acordo en que se tome esta medida, e se non é legal habrá que valorar, pois, se non é esta posibilidade, outras posibilidades que poidan
digamos, suplir esta deficiencia que, lóxicamente, como dixo Marcos, non é culpa da oposición. Non é culpa da oposición, porque a oposición, en principio, sí, polo menos o noso grupo, sí negociou, e, lóxicamente, se non se chegou a acordo non foi por culpa do noso grupo. Como dixen nunha roda de prensa, as propostas para chegar a acordos hai que estar de acordo os dous, e a veces teñen que ceder os dous. O que non podo é impoñer a miña tesis e a dos demais nin siquiera considerala. Entonces non é un diálogo, é unha postura cerrada, que lóxicamente é como non negociar, non? Entonces, eu estou de acordo coa postura, sempre cando por parte das secretarías se informe se este é legal ou non é legal, se é posible ou non é posible. Digo que igual, se se pode facer, pois a nosa norma vai matar. Nos apoyamos al bloque que me acusamos particularmente de ser deslealtad, porque me acusaron porque sin embargo acusamos a alcaldía de non tratar de buscar solucións, ir á prensa de víctima, que quedas moi ben. Era usted a que tiña que facer esta proposta, máximo cando lle dixemos, polo menos quero recordar que a él en nós apoyaríamos totalmente que a escola tallerzos arriba, que se dotara presupuestariamente buscando a legalidade. Tamén apoyamos a segunda parte, que é a moción de emprego, pero sempre que sea emprego, non formación, a traballar xa. A xente non está, que está caída non está para facer un cursillo, está para coller paleta ou que faga falta, empezar a traballar xa. E aquí facemos unha proposta que é a seguinte: aqueles concelleiros e cargos electos que teñamos un soldo, renunciemos ao que cobramos por asistencia a empregos, e que a alcaldía renuncie tamén, porque ahora se ten que mullar, que é que máis leva, aos gastos de representación, porque abundamos no que deixamos o último día. Cando ven alguén aquí, ven con vos suela, mas con as boas dietas, non se necesita invitar. Ven con suela, e que se renuncie tamén a gastos de representación e as dietas. Hoxe, a inmensa maioría dos obreros que cobran menos que usted van ao traballo no seu coche e a veces a menos longe. Entón, desplazarse polo ayuntamiento, que é sobre, hai coches municipales nos cuales se pode desplazar. Esa é a nosa proposta, se acepta unha modificación á moción do bloque. Vale, pois deixámoslo. Presentámoslo para o próximo pleno. Que quede para o próximo pleno. Pode estudiar, tal, pero é que eu creo que aquí se están mezclando varias cousas que non teñen moito que ver. Deixámoslo para o próximo. Bien, bueno, pois eu tamén estou moi sorprendida, pero que moi sorprendida cando un grupo como a Venegas presenta esta moción, como ben decías, na acta do ano pasado, de xuño, cando se debatiron os presupostos, non estaban ben, non me gustaban como se fixeran os presupostos, e pedíades un obradoiro máis un plan de empleo, non? Bien, ano 2012, 30 de novembro, se entrega un borrador dos presupostos a todos os grupos políticos, no cal vai incluído un plan de empleo e un obradoiro que de todos os, entonces xa estou vendo as señas que me estás facendo, o obradoiro foi concedido pola Xunta de Galicia a principios, finales de outubro, principios de novembro, e se entregou o primeiro borrador que se entregou foi cos gastos corrientes e quedaban uns cartos que se vos comunicou para o tema do obradoiro e de inversións. Ben, aclarado entonces este tema, pero que, bueno, que no mes de noviembre éramos conscientes de que tiñamos xa un obradoiro de emprego concedido para o Concello de Moraña. Bien. Presupuesto con gasto corriente, un plan de empleo, un obradoiro e se vota en contra. Se reuniron con algúns grupos políticos, outros non se reuniron xa co tipo de goberno. Para haber diálogo tiene que haber reunión de ambas partes, non pode estar unha parte sola reunida porque non ten con quen falar, e con outros grupos políticos non chegamos a falar nin a tratar nada, con outros é certo que sí, se falou
pero sempre hai que ceder e hai que estar de acordo as dúas partes tamén. Por tanto, o diálogo, pois eu tamén traslado que na oposición non hai diálogo tampouco. Entonces, nos presentamos desde aquí con esta moción, se explicou antes da votación dos presupuestos no pleno, se explicaba que nos aí tiñamos uns cartos que se o presupuesto non se aprobaba, eses cartos eran ingresos que non estaban contabilizados no ano, que se tiñan ingresos a maiores que iban surgindo ao largo do ano, pero que non dispoñíamos deses cartos no presupuesto modificado, vale? Entón, pues, eran en torno entre 250.000 e 300.000 euros que non podemos dispoñar deles ahora mesmo. Hai un punto no orden do día que é a liquidación do presupuesto do exercicio 2012, donde temos un remanente de tesorería que sale no cuadro de 103.267 euros con 74, dos cales hai unha parte que ainda temos que trasladar ao presupuesto deste ano, que a parte das subvencións que temos da Xunta de Galicia, a parte que le corresponde ao Concello, máis o superávit do ano pasado que temos que destinar a deuda. Total que nos quedamos en torno aos 47.000 euros para este ano. Temos un alumbrado público que hai que pagar e que no presupuesto prorrogado, que hai que pagar, a pesar da nota de prensa que me dirá do aforro, que son datos contrastados xa, pero en xaneiro subeu a tarifa eléctrica e vai a volver a subir ao longo do ano. Unha partida que está deficitaria, outra partida que está deficitaria son o asfaltado, o bacheado, muros de sujeción das carreteras, servicios sociais tamén, que se estaba incrementado no presuposto que se presentou neste ano en 25.000 euros e como non se aprobou, está prorrogado e estamos deficitarios, e así outras partidas que temos deficitarias. Entonces, o tema do obradoiro de emprego está solucionado, porque o goberno tamén goberna e tamén traballa e busca solucións, e como toda a oposición votou en contra dos presupostos, pois a obligación do goberno tamén é buscar solucións, e a solución se buscou en colaboración con outras administracións, e o obradoiro de emprego se vai a manter e non vamos a ter problema en chegar á finalidade do obradoiro para manter eses 28 postos de traballo. E respecto ao plan de emprego, se comunicou tamén aquí no pleno dos presupostos que hai unha relación de postos de traballo que vai no expediente dos presupostos, dos cales tamén teñen que ser reconocidos dentro dese expediente, e no expediente prorrogado non cabía contratación de ninguna persona máis. Temos 47.000 euros xustos aproximadamente e estamos falando do plan de emprego que era en torno a 60.000 euros, que xa non habría para facerlo tampouco. Por parte de intervención, secretario, que decía Arturo o tema da legalidade de facelo ou non facelo, que informara tamén, comentábamos que a día de hoxe non é posible facer unha modificación de decreto porque temos unhas partidas de contas correntes que sabemos que as temos por debaixo dos gastos que vamos a hacer. Entonces, pois, nós non imos a votar en contra, porque o obradoiro de emprego e o plan de emprego xa propuxemos no expediente do presuposto para o ano 2013. Pero o que tampouco o que vamos a votar é a favor, porque ahora mismo non se pode facer este expediente de modificación de crédito coa responsabilidade que ten o equipo de goberno desde a alcaldía. Entón, por tanto, nos vamos a estar neste punto. O tema que comentabas, Taboada, do plan de emprego, que son plan de emprego e non plan de promoción. Así se poñía no expediente do presuposto e aquí se pon na moción. É un plan de emprego. A formación e o obradoiro de emprego que ten unha parte de formación e outra parte de emprego. Alguna aclaración máis? Si, eu cedo yo primeiro a Marcos, e é que eu defendo a moción. Vamos a ver, con respecto a dependientes formales, efectivamente, si nos temos asesoramento dentro da nosa organización política que efectivamente si nos dixeron que sería bo presentar esta moción. En todo caso, efectivamente, a alcaldesa xa está adiantando que non se pode facer, que non se pode valer, esperemos aos informes técnicos. Eu, cando os informes técnicos sexan os vexa por escrito, pois direi que vostede ten razón. Mentras, non. Vamos a ver, vostede fala do plan de emprego, fala do seu. Nós falamos dun plan de emprego, tampouco ten que ser a cantidade que vostedes plantexaban.
si planexamos con respecto a este plan de emprego é que o procedimento de selección debe ser absolutamente objetivo e, desde logo, con representación de todos os grupos da corporación. E eu que lle quero recordar que o seu plan de emprego, por eso lle dicía antes, así que non, joder, era que o seu plan de emprego nos enteramos os grupos da oposición pola prensa. Non nos enteramos nun borrador, como digo usted, de orzamentos. Eu... O portavoz do Bloque Nacionalista Galego se enterou en persona comigo, porque realmente, sí. Enterámonos na prensa. No. Os medios? No. Sí. Pois, efectivamente, eu de vez en cando paso polo seu despacho, falamos das cousas. Temos diálogo continuo e falamos continuamente. Porque eu teño que vir en busca de diálogo, preguntar as cousas, porque se nos manda o trabajador, etc. Sí, porque desde logo a nós se nos chama, só se nos chama cando a mellor hai interés de dous votos ou interés de cargos salariais e tal, senón absolutamente creo que se chama tamén para outras cousas que non van a pleno e non hai votos por medio. Non se nos chama outro día, efectivamente, para a reunión a xunta do convenio para o lixo de medida en común para a Diputación e, efectivamente, volvo a insistir que nos entendemos que esas reunións son productivas e que son as que nos entendemos que se deben producir semanalmente, se acaso. Estamos dispostos, para eso estamos aquí. Pero, desde logo, si algo, desde logo, veño eu aquí a buscar diálogo por parte do equipo de goberno, non o topamos. Despois, vamos a ver, aquí meteu o alumbrado público aí, e parece que o alumbrado público, hoxe mesmo, outra vez, na prensa, trouxo aquí aos seus representantes da Xunta, do Partido Popular, evidentemente, a anunciar o aforro do 30%, noutros lados falan do 35%, é dicir, nos enteramos pola prensa tamén, entón non entendo como este día sempre se justifica no mismo, é que a luz sube. No mes de, creo que recordar que foi en decembro, se aprobou a modificación de crédito de 35.000 euros para o alumeado, parece que se están reservando eses cartos para o alumeado outra vez. Si vamos a forrar, ou está vendo ese aforro, pois non sei, terá que verse reflexado nas contas. Son números, pero... Terá que verse reflexado nas contas. Estou falando, e perdone, usted non se enterou pola prensa do forro enerxético que tuvo en Moraña. Usted se enterou nunha reunión que hubo o martes, que o citou a alcaldesa, vale, e ali se informou do aforro, e non se enterou pola prensa, enterou uns días antes da prensa. Pero eu non dixen que me enterara pola prensa, dixen que salía hoxe na prensa. E acaba de decir que se enterou pola prensa. Do 30 e do 35. Usted non se enterou pola prensa, usted se enterou en todo caso, eu para enterarme das cousas teño que velo un informe técnico. Bueno, pero é que... Informe que ratifique eses datos, non un informe político que me diga o 30, o 35, o 40... Pero o informe técnico ten a documentación arriba para consultar, porque tamén dese informe que ainda non chegaron todas as facturas. Temos algunha factura. Anunciounos de que era un avance que ao mellor que chegou unha factura podese interpretar que ese aforro e demais. E o que se di na prensa tamén. Isto, evidentemente, é populismo político absoluto, está claro, pero bueno. En todo caso, nós presentamos a moción, creemos que o BNG neste sentido está sendo responsable neste sentido, e agora, pois, ben, esperaremos os informes técnicos, e nós, pois, somos, desde logo, o máximo de respeto para os informes técnicos, evidentemente, e se non se pode levar a cabo polas cuestións de normativo que sea, pois teremos que acatarlo e punto. En todo caso, nós, evidentemente, se presentamos a moción, presentamos no ámbito político, porque entendemos que ten que haber, pois, ás veces, pois, ese trato de buscar solucións tamén para o equipo de goberno. Buscou solucións con outras vías, pois, mire, como vimos a enterarnos hoxe aquí, nós polo menos, un mes despois, ainda que sabíamos que o obradoiro de emprego evidentemente continuaba, e ademais estaba pedindo incluso personal a maiores para atender. Nós tamén o sabemos. E o que pasa, claro, o outro día era como un pouco a amenaza. Se non se aprueba, es que sodes malísimos, entonces o obradoiro de emprego... Sí, é que eso foi a súa actitude.
amenaza en plan, vos sois os que estades... O que fai o equipo de goberno é amenazar, e vos sodes informar. Vostedes saben perfectamente, vostedes saben perfectamente que vostedes tiña a roda de prensa moi ben preparada, cos datos que tiña que decir, e o sábado tiña convocada, xa tiña previamente convocada. A prensa me chamou o día anterior que pasaba cos presupuestos, e como aquí non hai diálogo coa oposición, que eu non sei o que vai a pasar cos presupuestos, eu antes do pleno dos presupuestos non lle vou informar. Si quere... Usted me está dicindo eso, non sei que vai pasar cos presupuestos, nos trae a sesión plenaria, sin saber o que vai pasar, porque non hai un diálogo ni na disposición de traballar. Unha irresponsabilidade absoluta pola súa parte e pola parte do seu equipo de goberno. A miña responsabilidade é presentar as cuentas ao principio do ano e facer un presupuesto para o exercicio. Bueno, pues ahora nos presentou ao principio do ano, pero non nos pensaron. Mas nós estivemos reclamando continuamente para presentar ao principio do ano e non as presentou. O ano pasado foi tarde, este ano porque foi en noviembre foi cedo, e po ano se o pinto nós non lle dixemos que fora cedo, nós non lle dixemos que fora cedo. Esa é a responsabilidade do equipo de goberno. Nós, evidentemente, o Bloque Nacionalista Galego, home, non ten por que aprobar os presupostos. Vamos a ver, o Bloque Nacionalista Galego ven criticando os orzamentos deste Concello desde fai ben anos, desde fai ben anos, incluso noutras legislaturas. Pero respeta a súa opinión, claro. Evidentemente non somos nós os que cambiamos de opinión. Non vou a manifestar o que vai a pasar no expediente coherente co que decimos. E sabe vostede que ten no Grupo Municipal do BNG absoluta diálogo para o que queira. Sabe tamén, pero cando lle temos que dicir as cousas, tamén ya decimos. E temos o diálogo. Pero hai cousas que non gustan que se digan. Non gusta que se digan, non. Aquí se pode dicir todo e gustar ou non gustar e se ten que respetar. E se eu a prensa, os xoves, cando falou comigo, eu lle podo dar a miña versión e expresión, pero non podo aventar nada que pase no pleno. E entón, como sábado tamén estou aquí, eu non convoquei roda de prensa. E onde está a convocatoria de roda de prensa? E dixen, mañá se queren ustedes, me chaman, falamos sobre os resultados. Pero que o día siguiente. Claro, sei que foi o día siguiente. Pero non hai ningún comunicado de ninguna rolda de prensa. Como a prensa me chama a mí, tamén o chama a usted. E tamén sale na prensa usted con as manifestacións tamén. Pois eu creo que teño que o grupo de goberno, o Partido Popular, ten o mesmo dereito tamén a hablar coa prensa. É libre de emitir os comunicados que considera. No, hombre, o Grupo Popular tamén. Pero, desde logo, non o facemos con premeditación absoluta. Temos que decir algún comunicado sobre a postura do BNG un asunto, pois evidentemente mandamos un comunicado ou, se nos chaman, pois decimos cal é a nosa posición con determinadas aspectos ou cuestións, pero nunca o facemos con premeditación absoluta, eso que teñamos que ter claro. Bueno, eu tamén estou sorprendidísimo, como a maioría dos grupos políticos, e sorprendidísimo do oportunismo político. Xusto onte, hoxe estaba previsto debatir a moción que presenta o BNG, e xusto onte sale vostede na prensa, trae aquí aos responsables políticos Diario de Arousa, non puxen a foto porque leva moitos recursos de color e lóxicamente o Tonio teñou pagalo eu, e trae aquí aos seus xefes políticos ou aos seus representantes de altas esferas para dicir que se vai a facer. Aquí está dicindo que non se vai a facer, que se perden 200.000 euros, agora está dicindo onte dixo que ese proxecto se iba a levar a cabo, que esa decisión ya está tomada. Dio aquí na nota de prensa, entrecomillado, co cual entendo que é unha cita textual. Hoxe dice que non é posible, ou que se van a perder 200.000 euros. Onte dice que si é posible e que se están buscando solucións. Lóxicamente, para min é dun oportunismo político facelo onte. Fago usted hai unha semana, fago usted mañá. Non é posible, o que me podes ler ese trozo. O que non é posible, o que? Acaba de decir hai un rato. Ahora, acaba de decir que se van a perder 200 e pico mil euros por non haber aprobado o presupuesto. E agora dime... Claro que sí. E onte dice que isto se vai a manter, 211.000 euros. Os 200 e pico mil euros que estou dicindo que se perderon non son os do Obradoiro. Son os ingresos a maiores presupuestados neste presupuesto do ano 2013. E que ten que ver o Obradoiro, que ten que ver o que estamos discutindo cos 200.000 euros? Aquí estamos discutindo o do Obradoiro. Usted decía que non se podía facer porque non hai nada aprobado e agora dime que sí se pode facer. Non lle estou entendendo o que me está dicindo.
211.000 euros quedou a Xunta de Galicia. Hai 211.000 euros co Obradoiro. Sí. Hai un rato dixo que se perderan 211.000 euros que non se podía facer o Obradoiro. Onte dice que sí se pode facer. É que eu non dixen eso. Os 200 e pico mil euros que se perderon foron o que salía dos ingresos que se presupuestaron para o ano 2013, a diferencia do presuposto, se fose aprobado o presuposto prorrogado. Pero que eu non dixen en ningún momento que se perderan 211.000 euros dun Obradoiro. Eso son as partes que a subvención da Xunta. Claro, é que non ten nada que ver Eso con foi outra. unha cousa. Pero vamos a ver, seguimos na misma. O Obradoiro de Emprego vais facer, os Sí, vais sí. levar a cabo. Sí. E entonces, que problema hai? Por que non se pode... Dice aquí, ademais, dice que ha solicitado a ayuda da Diputación e da Xunta. O sea, Sí. a ayuda da Diputación e da Xunta é posible. Cando solicito o que tal, dice que non é posible, que non... non sei. Que non é posible, o sea, Eu o que le quería solicitan deixar claro eles que, vamos a ver, que se pide no punto asumir A, as aportacións propias que o Concello ten que facer, as aportacións que o Concello ten que facer para o Obradoiro, vale? É o que se refiere á moción. Vale, pois eso está resolto. Con unha aportación de outra administración. Xa está resolto. No, a ver, non temos ninguna resolución. Eu trasladeillo ás persoas responsables das distintas áreas e me comentaron que si temos posibilidades e que si o van a facer en aportar Pois perfecto, si para os materiales, a compensar a parte que ten que aportar a Concello. estaba dicindo vostede antes que tiñamos 47.000 euros. De que? Ah, sí, Sí, 40. A aportación propia, digamos, Remanente pode ser en torno a O remanente. 50.000. Do expediente para... No, Vamos pero a falar técnicamente. de que 50.000 euros. A mí xa a alcaldesa me propón este millón de crédito, digo que non. Así de claro. Por qué? Porque o presuposto prorrogado non ten suficiente consignación para o capítulo 2 de corriente. Independentemente que haya foro energético, que non haya, da igual. Pero ten que ir no capítulo 2. No capítulo 2 ten que ir todo o que é o gasto corriente non se refiere. Entón, de onde saco a nivel técnico os cartos para pagar? Do superávit. E o superávit que hai incluso mellor non chega ni para pagar eso. Entón non se pode desviar a outros fondos, a outro lado, non se pode. Pero non se pode quitar Nada. no capítulo 6 a modificación. Pero se non temos do 6 nada, está cero. O prorrogado ten cero, non hai capítulo 6. Ahora mismo o presuposto prorrogado que se trouxe aquí ao pleno, no anterior pleno, estaba prorrogado. O 6 desaparece todo. Así de claro, desaparece o capítulo 6. Que son os famosos 200.000 para a alcaldesa. Claro, es que somos os dos. Cando ti prorrogas un presupuesto, ahora mismo o noso presupuesto prorrogado Non é tienes capítulo. de 1.800.000 en ingresos e de 1.600.000 en gastos. Pero por outra parte, se me permitides, se a alcaldesa dice que ese tema xa está solucionado, é que eu penso que está a moción. O Obradoiro, non o plan de emprego. O Obradoiro. O plan de Vale. emprego, non. Que se o Obradoiro xa está solucionado, mitad da moción está solucionada. Quedaría Sí. discutir a outra mitad. Non. A outra mitad técnicamente non é posible. No mes de junio, Por lo menos xa temos Hasta mitad da o momento, moción. no mes de junio. Mitad da moción. Pero eso foi a Como vaya, manifestación que fixe no falan de principio. alumbrado, O que primeiro non sei punto, como vai. digamos, Porque resolto. estamos falando sempre do plan de aforro, que está moi ben, Sí. pero técnicamente Sí. estamos falando, o Concello ten 2.000 bombillas. O plan de aforro fixo sobre 500. Que esa é a parte que nunca se di. Vale? Pero non, esa é a parte que sempre É así. se dio. Nota de prensa de onte. E é Sí, sí. Oh. Sí, sí. Moraña ahorra un 30% en Bueno, luz claro, gracias ao proyecto de o iluminación titular exterior. non o pongo que manda nota de prensa, digo que venga Home, que escoitar. poñerá eu en función aos datos que lle damos a Hombre, ver. claro. Parece que Home. usted nunca mandou unha nota de prensa, ¿no? Vamos a Usted ver. ni ninguén dos que estamos aquí sentados. Pois terá que chamar a vostede á prensa e dicir, oiga, que isto que dixen aquí está mal, que hai, corríxame, que non é o 30%. Claro, hombre. É que usted está engañando ao pueblo. Vai a evolución. Eu Isto non engaña ao engaño a pueblo. ninguén, Isto engaña ao pueblo. Eu non engaño a ninguén, porque eu teño os datos sobre a mesa e o informe o teño sobre a mesa e os números son os que van a falar. E non engaño a ninguén. Isto é o que saliu na prensa e o que leu o pueblo. Pero o responsable Isto é o que saliu na prensa e di o pueblo. Por o pueblo non se 30% preocupe, de aforro de luz. Por o pueblo Este é o que di o pueblo. Que eu lle vou a trasladar os datos oficiales e reais. Cando teñamos o estudio feito xa finalizado. Pero que oficialmente, Hai que decir un por un. oficialmente, Loracas. na páxina oficial da Xunta de Galicia, os titulares coinciden con ese plan. Son páxinas oficiales da Xunta de Galicia.
Eu estuvo aquí, Claro, a prensa, e entonces, os falei titulares, ca prensa, non fai a teñen prensa, nada fai o escrito. Partido Popular. Non teñen Vamos nada falar claro escrito. xa. No, Ni nos vagas a institucionales, prensa fai clarísimamente estuvo o Partido aquí e Popular. eu falei directamente ca prensa. Son E datos non internos, teñen son ningún titulares moi titular. claros. Informeille do proxecto piloto de aforro enerxético en Moraña. Nada máis. Foi o que lle dixe. Bueno, algunha manifestación máis ou procedemos a votación? Procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Arturo, era abstención? Abstención porque se o informe, dixen que se o informe técnico era negativo, eu non vou Pero a... que aí hoxe no expediente non hai informe. No, aquí non hai informe, pero Informe, lógicamente acaba de facer un informe oral. O sea, a tramitación do expediente entonces, modificación si estamos a espera do informe, O informe oral tamén dixo vamos a esperar ao mes de xuño. xa, pues entonces habería que esperar a resolución da moción para cando tiñamos un informe escrito. Si queredes esperar, Pois eses... No mes de xuño, xuño... Entón, Bueno, pois... eu presentei unha moción, non sei se tendes, a verdade é que teño aquí. Déxame bloquearte. Sí. Estaba sin firmar. Deixe, Arturo, sí, estaba sin firmar. deime conta, Firma... si vale igual. Da igual que deixes esta, despois. Firmas Ah, sí, esta, non hai problema, sí, sí. Paso por aí para mostrar. Echa unha firma. Díxenlle tamén así, que os pasa que veuse despistar, que lle pasaran a copia aos grupos da oposición para que puderan vela. Parece que non lles chegou, non sei se... No, eu, a ver, non me chegar, eu digo que eu non vi o correo electrónico. No, pero parece que non chegou tampouco a outro, o sea que non ese da. Igual que ese aquí Ben, de todas formas, como se vai a ler, eu penso que é un tema que coñecemos todos e que afecta a todos. Pois, bueno, antes de nada introducción a do día. Sí, non sei por Vale, moción do Grupo Independiente do Partido Independientes por Moraña sobre solitude aos servos, non? Para o tema do servicio de matrona e pediatría no noso concello. Moción. Vamos por cuestión de motivos que o Concello de Moraña é o concello con maior natalidade da provincia de Pontevedra. É un dos maiores de Galicia en relación ao número de mulleres en idade fértil. Neste momento estás a presentar un servicio de matrona de 2 horas a semana, mércores 12 a 14, totalmente insuficientes. Tendo en conta que isto se pode ver grabado se un destes días é festivo de Moraña, Lérez ou Pontevedra, que quedamos en servicio ata o mércores seguinte, 15 días. En tantas casas de preparación do parto hai que desplazarse a Lérez, o que ocasiona serios problemas ás nais que non teñen coche, carecen de permiso de circulación ou teñen un embarazo de risco e non se poden desplazar tanta distancia. En tanto, o servicio de pediatría, médica, presta un servicio de 8:30 a 12. Das calas 2, dedicas ao control de saúde, dos nenos e nenas, consultas periódicas programadas, e a hora restante a consulta de demanda, o que é totalmente suficiente se temos en conta que Moraña conta con unha población de unidade pediátrica de aproximadamente 600 nenos. Referente ao servicio de enfermería pediátrica, cando a titular está de baixo ou vacacións, se non se cubre este servicio, non se fai apertura de expedientes neonatais, apuntes de control de saúde, vacinacións. No momento de producirse estos, o risco de erros posteriores. Por tanto, propongo pleno o seguinte. Primeiro, que se solicite aos servas a mellora do servicio de matrona e de pediatría do noso concello. Segundo, que se solicite aos servas que nas tarxetas sanitarias das nenas de Moraña aparece a Moraña e non Cuntis como na actualidade. E terceiro, que se solicite aos servas que se cubra a parte de enfermería e de pediatría cando estas tean dotacións ou de baixa. Bueno, penso que todos coñecedes o problema que existe co servicio médico en xeral, co servicio de pediatría en particular. Temos un pediatra que está compartido con Cuntis, aquí ven 3 horas e media, o resto vai a Cuntis, e hai un cuadro adxunto, hai un gráfico adxunto que sinto que non teñan porque é moi significativo, pero leolles os datos porque penso que é unha das bases que nos debe levar a fazer esta solicitud. No 2007, nenos que naceron en Cuntis e Moraña, co que temos o pediatra
compartir. No 2007 en Cuntis naceron 28 nenos, en Moraña 24. No 2008 en Cuntis 31, en Moraña 42. No 2009 en Cuntis 38, en Moraña 50. No 2010 en Cuntis 29, en Moraña 37. E no 2011, que hasta onde teño datos, en Cuntis 31, en Moraña 46. En estes 5 anos, en Cuntis 157 nenos, en Moraña 199. E resulta que os nenos de Moraña na súa cartilla aparece como que están adscritos ao Centro de Saúde de Cuntis. Que pode levar isto? Pois pode levar a que dentro duns anos, estou falando os nenos da última xeración, os maiores están adscritos ao de Moraña, pero despois últimos anos están adscritos ao Centro de Cuntis. Que pode levar isto? Que dentro duns anos Moraña non teña nenos, e entonces eliminan o pediatra de Moraña, teñan que ir os nenos de Moraña a Cuntis a facer a súa consulta. Isto por unha parte. Por outra parte, en canto ao servicio de matrona, o servicio de matrona que ven 2 horas, a cantidade de embarazos, a cantidade de partos que acabo de reseñar fai un momentiño, pois 2 horas son totalmente insuficientes. O servicio de parto, de preparación do parto, non se fai en Moraña, teñen que desplazarse a Lérez. A matrona ven a Moraña unha vez á semana, cando non é festivo en Moraña, porque se é festivo en Moraña, lógicamente, o centro de saúde está cerrado. Cando non é festivo en Lérez, porque como ela está no centro de Lérez, pois está de festivo e non ven. Ou cando non é festivo en Pontevedra, porque como Lérez é de Pontevedra, Pontevedra evidentemente está de festa e ela tampouco ven. Entonces, pois, quedamos 15 días sin matrona. Servicio de enfermería pediátrica. Non se están cubrindo as baixas. Leva de baixa, me parece que agora non sei canto tempo. Non se están cubrindo as vacacións. Quen cubre este servicio? Os enfermeiros da enfermería xeral. Lóxicamente, eles o que fan é pesar, medir, mire, cando veña o enfermeiro de pediatría xa lle cubrirá o libro e xa lle cubrirá a cartilla. Nace un neno, vai ali, pois mire, ponlle as vacinas, pero non lle cubro aquí datos porque se ese neno ten que ir a un hospital, vai sin dato ningún, ese neno non existe. Eu penso que é un asunto tan serio que deben tomarse algunha medida. E penso que as medidas que se proponen solicitar, incluso exixir aos Sergas que mellore este servicio, porque Moraña non debían estar os nenos de Moraña asignados a Cuntis, debían estar en tal caso os de Cuntis asignados a Moraña, porque lógicamente ten maior población infantil Moraña que Cuntis. Desapareceu-nos o cuartel, marchou para Cuntis. Desapareceu-nos o servicio de correos, marchou para Cuntis. Agora vai nos desaparecer o servicio de pediatría, marchará para Cuntis. Vai, que vamos a quedar sin nada, lógicamente vamos a ser absorbidos por Cuntis. Non tardará moito, como non tomemos medidas, de verdade. Eu propoño que se vote esta moción, e se o consideran oportuno, que voten esta moción e que se fagan xestións para evitar que isto suceda. Ben, para o Bloque Nacionalista Galego, evidentemente, estamos de acordo con esta iniciativa do Grupo Independentes por Moraña. Todo o que sean servicios de sanidade e de calidade creemos que son bo para o interés xeral do noso Concello. E, efectivamente, eu creo que, ademais, sin entrar en localismos e debate de legalismos e demais, pero creo que os servicios de pediatría estaban intentando atender os rapaces non só hasta os 14 anos, sino incrementar a idade, porque parece ser que cando deixan de asistir ás revisións hasta os 14 anos, digamos que deixan de asistir periódicamente ao médico e deixan de ter esas revisións. Entón, evidentemente, se se vai a incrementar hasta os 18, como se plantexa, a ver, eu creo que hai que reforzar o servicio de pediatría en Moraña, encima os índices que temos de rapaces nesta cidade. Entón, vamos a apoiar as iniciativas que se plantexan nos acordos da moción. Nós vamos a apoiar a moción do Partido Popular. Si non vamos a apoiar esta mañana parlamentaria. Mire, bueno, pues nós tamén a vamos a apoiar, porque, bueno,
Si son consciente de algunas cousas que eran certo, que tamén se pasou de ter pediatra 2 días a semana a ter pediatra nas 2 días a semana aquí tamén. O tema da cartilla de Cuntis e Moraña non é pola plaza da pediatra que de Cuntis, cando se lle concedeu esa plaza definitiva a ela. Pero bueno, tamén estou de acordo nese punto e entonces vamos a proceder tamén a apoiar a moción, vale? Estamos votos a favor. O control e seguimento da xestión polo pleno están as resolucións da alcaldía. Mes de junio, Esta liquidación do presupuesto tamén 2012. liquidación, decreto de aprobación, donde figura moción de los que iban a ser alcaldesa. En cuanto a realmente tesorería, pues figuran aquí los datos. Dentro vamos a votar a liquidación, cumplirse todo o que é o tema da historia presupuestaria, todo o tema legal, está todo mal, como sempre. Novas e preguntas? Sí, vamos a ver, teño as poucas. Primeiro, solicitouse, tramitouse, está en trámite a contratación dun administrativo para o Obradoiro de Emprego. Saliu algo? Sí? A Xunta de Galicia, contra un auxiliar administrativo. As normas ponas o Concello, A ponas Xunta de Galicia. a Xunta de Galicia. E a baremación, bueno, eso estuvo os entrevistas Empezou a traballar, ¿no? Xa está contratado. E Valoraron a Xunta dentro de desas normas estaba que non podía levar moito tempo no paro. Por exemplo, Pablo, Había. Pois eu teño noticia de que a persoa que se presentou levaba 8 meses no paro e dixeron que tiña moito tempo sin traballar como administrativo, Pero entón que dixeron no paro, que non valía. Pero onde lle dixeron? Na oficina de emprego. No, pero Que levaba moito tempo e que non cumplía as normas. tenía razón. Onde non sabía eu que os títulos de auxiliar administrativo caducaban. Hombre, todos os que están aí presentaron. Outra cosa que lle dixeron ali, sí. 4. Presentáronse 4, Sí. pois dígolles que... Outra cousa era o que lle comentaron na oficina. Sí, dixeron. Xa, pero digo que lle comentarían o que poñía as bases. No, Sí, sí, sí. Non pon eso nas bases. No. Podo ter unha copia das bases Sí, sí, e... vas arriba, non hai problema, teño que mirar, non sei... Non fijaría o plazo. Vale, pois solicito, por favor, unha copia das... Sí, sí. Ben, segundo, que xa se leva solicitado moito tempo, pero seguimos sin solución, as marquesinas do bus escolar en Contellas, que xa non existe, se existe son 4 ferros, o resto non existe, bueno, 4 ferros e o paraguas que teñen que poñer os nenos. E en Amil, que tamén se eliminou, es que estaba ao lado da escalinata, ahora non hai marquesina en Amil. Entonces, estas dúas, seguro que hai máis, pero estas dúas, pois... A mí se puxo son demandas. pola tarde, creo que poñía unha na Ao lado da picota. escalinata? Non, unha na picota que estaba. E, bueno, si podemos seguir facendo modificación de crédito, la casa por marquesina. No, pero bueno, pero eu entendo, vamos a ver, a marquesina que está en Paraños, a marquesina que está son... En Espedregueira, perdón. En Espedregueira hai unha marquesina moi bonita, coa anagrama de Diputación, me imagino que a pagaría a Diputación, non teria que pagar o Concello. Non sei se Diputación Xunta, pero é carretera No, de... creo que pon Diputación, me parece. Diputación. Sí, como é Entonces será cuestión de solicitar a Diputación que dote a carretera da Mil tamén a carretera de Diputación. A carretera de Santa Xusta é unha carretera de Diputación. Entonces, penso que debíase solicitar a Xunta que tamén dote estes lugares de marquesinas, porque as que había, xa digo, están desaparecidas ou todo máis quedan os ferros, e, lóxicamente, ademais son moi bonitas as marquesinas, hai que ter en conta. Pois mira, se ademais ser bonita, pois son útiles, pois estupendo. Entonces rogo que se solicita a Diputación a colocación de cando menos estas dúas, xa que son parte de carreteras da Diputación. Ben, outro punto tamén que se solicita a Deputación, a carretera de Campo Lameiro e de Deputación da Xunta. Ben, perdón. Que se solicita a Xunta
que se tape un bache que hai na lente frente ao centeiro. É un bache que ademais é moi difícil, pero que aquilo é moi difícil de sortear. Aquilo se colle sí ou sí. Xa se comunicou, Xa se comunicou. Sí. Vale. Hai outro, ando ao centro médico, e isto sí compete ao Concello, detrás do centro médico, pola calle aquela que ven baixando pola calle Xa está tapado. paralela, non. Hai un ao lado do Pino mismo, na esquina de... Entre o que era antiguamente a biblioteca e o edificio da Caixa? Non, detrás do centro médico hai ali un pino que ademais está bastante invadido parte da carretera. Non, fora, o sea, vindo polo lado do Pouso baixas hacia a Feira Bella. E se por ali se ven hacia atrás, hacia o que era antes o taller do Canario, na curva mismo aí hai un bache que se colle sí ou sí. Pois aí tapouse algún antes de ayer. Antes de ayer? Sí, aí estuveron traballando, o sea que si miércoles pola marcha, si se tapou antes de ayer, entonces é asunto solucionado. Eu pasei aí 3 ou 4 días por ali e... Martes ou miércoles pola mañana se estuvo traballando e na zona do aparcamento do centro médico tamén. Vale. A non ser que quedares atrás, non sei, por miralo, pero iban a actuar en toda a zona. Eu onte non pasei por ali, antes de onte tampouco, pero hai 3-4 días pasei onte ao mediodía e vin todos tapados. É xusto na curva. Na curva, que era grande. Era grande e estaba pegado contra hacia a parte dereita, hacia o cierre do... Que aí non sei se sería posible ensanchar un pouco esa pista. Ten bastante tráfico porque a xente circula en vez de dar a volta. Ali hai unha zona detrás do centro médico que está moitas veces incluso mal cuidada, o césped. Entón, a lo mellor se podría ensanchar un pouco esa pista para dar, porque é bastante peligroso. De noite non tanto que luces, pero de día é bastante peligroso. Se un coche baixa non hai indicación única, e se un coche baixa e outro sube, pois pode haber ali un accidente. Entonces, pois sería posible. Outra pregunta é se se fixo algo co plan de igualdade proposto do ano pasado. Fixose un libriño moi bonito con unha serie de cousas que se iban a facer. Fixos algo? Sí, temos a memoria xa das actividades do ano 2012 en servicios sociais, empezamos unha copia. Eles darán a súa explicación porque non quixeron, si é que hai algún, porque eu non sei se vai ou non. O que non podes estar dicindo constantemente, ellos non quixeron reunirse en su día con el grupo de gobierno, porque la oposición non tiene la capacidad de diálogo. Lóxicamente, isto métenos a todos no mismo saco. Eu acabo de decir, e non pode negalo, estuvemos reunidos cando foi para falar do presuposto, pois entón non pode meternos a todos no saco, diga tal grupo non quixeron reunirse, pero non diga la oposición non quixo reunirse, porque lóxicamente isto é falso. Non é falso. Como non é falso? A oposición que non se reuniu, pero vamos a ver, eu son da oposición ou son do grupo do goberno? Eu reunimo con vostede ou non me reuní con vostede? Tamén hai formas de sentarse a falar e dialogar e non? Pero vamos a ver, eu reunimo con vostede cando me chamou, e entonces como me dice que a oposición non se senta a dialogar? É que está vostede, non sei se chamando mentireiro, pero indirectamente sí. E isto non entra dentro da miña lógica, nin creo que da súa. Non, diga usted, pero diga vostede, non negociou todo o grupo tal. Acabo de decir que si se reuneu e cando manifestou antes non lle dixen que fora mentira, dixen que é verdad, que se reuneu. Pero usted que entende cando di... algunhas propostas tamén. Que entende cando di que os grupos da oposición non quixeron reunirse en su día con el grupo de gobierno porque la oposición non tiene capacidad de diálogo? Que entende por eso? Bueno, podes que reunir e ter capacidade de diálogo non tela, non? Pero, depende do que vayas a falar. Pero que non quixeron reunirse. Aquí di que non quixeron reunirse. No. Fai excepción. Aquí está entrecomillado. E entrecomillado sabe usted que isto é textual. Cando se fai así, textual. Todas as autoridades non creo que fixeron esta manifestación, pero bueno, está escrito aí e yo podo verificar. Lóxicamente dígolle entrecomillado. Un periódico si entrecomilla algo é que é textual. Cita textual. E lóxicamente aquí di, ellos non quixeron reunirse, aquí refires a todos.
diga vostede, tal grupo e tal grupo non quixo reunirse, pero os outros Xa lle acabo non. de decir que a Alternativa de Maña non se reuniu co grupo de goberno e o Partido Socialista se reuniu co grupo de goberno, pero non se debatiu nada acerca dos presupostos. Ben, pero ese é o problema deles, se terán que decir eles se queren se reunirse ou non. pregunta aquí, yo contesto. Pero o que non pode decir vostede é que todos os grupos da oposición, porque aquí todos, non din parte. Por outra parte, algunos grupos dijeron que iban a votar en contra del presupuesto por estrategia política. Diga vostede, quen por estrategia? Eu eso non dixo, e se volve a estar entrecomillado, eu eso non dixo. Entrecomillado, algunos grupos dijeron que iban a votar en contra del presupuesto por estrategia política, así que pongamos lo que pongamos, en el presupuesto no va a haber posibilidad de acuerdo. A mellor a comilla está mal posta. Eu dixen que houve grupos que manifestaron que iban a votar en contra dos presupostos e a miña aclaración e manifestación, para min, é unha estrategia política. Non que eles dixeran que era unha estrategia política. Vale? O meu dille textualmente o que di aquí. Pois habrá que decirle que... Pois habrá que decirle... Pero habrá que decirle o que decía Marcos antes, usted sabe o ben. As notas de prensa que se mandan fainas o partido, non as fan os periodistas do periódico. Sabe vostede preguntar a prensa, sabe vostede moi ben. Xa vexo que non creo que digo eu, podelle preguntar á prensa quen lle di as notas, quen lle fala das notas da prensa que se sacan de Morales. Eu non é que eu creo, non o creo, eu remítome aos resultados. Eu estou enseñando unha copia dunha nota de prensa, falta a fotografía non está, evidentemente, xa lle dixen antes por qué, pero estou enseñando unha nota de prensa. Citas textuales, entrecomilladas. E vostedes tamén dicen que vostede non dixo. Home, ao mellor é que ten unha memoria ou que di as cousas sin pensar ou que... Non digo as cousas sin pensar e teño, gracias a Dios, memoria neste momento, vale? Entonces, eso era un comentario meu. Se o periodista puxo as comillas máis adiante ou máis atrás, pois terá que justificar a ver quen lle dixo eso. Pois habrá que pedirle entonces ao periodista que... Fale co periodista e pregúntelle. Teño que preguntarlle eu, terá que preguntarlle a vostede. Que a mí sirve. Terá que preguntarlle a vostede, que é a responsable da información. Non teño que ser eu. Vale, pois, por hoxe nada máis, gracias. Venga, isto é kafkiano. Sí, máis que... O BNG, pois, vai intentar ver se o equipo de goberno pois fixo os deberes. O 4 de novembro de 2011 aprobouse por maioría co voto en contra do Partido Popular, o equipo de goberno neste caso, unha moción a iniciativa do BNG relativa ás políticas de prevención e tratamento da violencia de xénero. Había varios acordos e entre eles había un que era planificación para realizar campañas periódicas de sensibilización contra a violencia de xénero. Hai algo feito? Fíxose algo? Sí. Se me permites, eso xo mando por escrito, porque si se fixeron algúns cursos, algunhas charlas, algunha información, e así teño a documentación e xo mando todo por escrito. Perfectamente. Ben? Si pode ser por electrónico tamén, non ten ningún problema. A miña é moi claro. Sí, mira. Ben, o 4 de maio de 2012 aprobouse unha moción tamén por maioría coa abstención do Partido Popular, equipo de goberno, a iniciativa do BNG para a xestión de residuos e creación dun punto limpo. Entre os acordos, pois había varios, así resumidillos, elaboración dunha ordenanza sobre a xestión integral, 2. Creación dun punto limpo, 3. Elaboración dun protocolo de recollida, almacenamento e tratamento de residuos según a súa natureza. E ademais, esa mesma acta que se recolle, que esa moción precisamente a defender a miña compañera Eva Villaverde, e eu facía simplemente un comentario, e o comentario que está recollido máis na acta desa sesión plenaria, eu decía que se aprobaba a moción, que esperaríamos que o equipo de goberno se puxera máis a obra para aprobar a ordenanza e que non pase coa dinámica de outras legislaturas en que as mocións quedaban no caixón, e sin máis. Queremos saber se esta tamén quedou no caixón ou se o equipo de goberno avanzou sobre a relación de dita ordenanza, a creación dun punto limpo, ainda que eso pode ser xa máis debatido
que xa falamos incluso esta semana, e se se falou tamén da elaboración do protocolo de recollida, almacenamento e tratamento de residuos según a natureza. Aquí se fixo algunha actuación respecto á selección dos residuos, que se mandou un folleto a todas as viviendas, tamén, a clasificación dos residuos, e respecto ao tema da ordenanza, te digo tamén igual, te mando documentación e información que teño por correo electrónico, vale? Dos avances que temos aí feitos, vale? De que fecha era? Porque as teñas todas por fecha, era de 4 de maio, de 4 de maio, non? Home, eu o do folleto está ben, pero para mí non é un protocolo establecido que é a vida. Bueno, para mí sí. Porque vai dirixido eu vou esperar a información que aos vostede me dé vecinos que son os que e veremos se realmente se adapta a información que se me vai pasar aos acordos plenarios ou non, porque me dá a sensación de que se está pasando bastante das cuestións que se abordan aquí no pleno e que se aproban, e o pleno non é un cachondeo, non é unha cuestión de vir aquí a cachondearnos un día ao mes. Eu creo que é algo máis serio os acordos que se adopten aquí. Ben, ese mesmo día, 4 de maio de 2012, aprobase unha moción do BNG, iniciativa do BNG, por unanimidade referida ao proceso de concentración parcelaria. Entre os acordos había dous: iniciar xestións coa Xunta, estou falando en resumen, dous, que se convoque unha xuntanza dos grupos municipais con representantes da Xunta. E non me diga aquí que me van a mandar información, porque desde o 4 de maio de 2012 que eu sepa, e o meu grupo que sepamos, non houve absolutamente ninguna reunión do acordo que se adoptara aquí. Eu trasladei a xefe territorial e o delegado da Xunta e me dixeron que nos chamarían para ter unha reunión con toda a corporación. E, de momento, ainda non nos avisaron. Pero vamos a ver, evidentemente, eles... En reiteradas ocasións. Xa, en reiteradas ocasións, pero vostede é a alcaldesa de Moraña, defende os intereses xerais de todo o Concello, ten que defender os acordos que aquí se adopten, encima, acordos adoptados por todas as forzas políticas aquí representadas, terá que vostede convocar esa, terá que facerse un pouco máis forte diante dos representantes da Xunta que encima son do seu partido político. Senón, evidentemente, nós estamos entendendo que se está pasando das mocións e dos acordos que aquí se adoptan. Porque, bueno, desde o mes de maio non vai a ser unha reunión da Carballeira, que para a semana os llamo e non chamo hoxe, non? Ben, o 3 de decembro de 2012 aprobase tamén unha moción, creo que por unanimidade, na que aquí non o teño apuntado, sí creo que foi por unanimidade. A iniciativa do NEA para adoptar as medidas necesarias para solventar os problemas de inundación do vial de acceso aos lugares de Mos e Casiñas. Xa lle preguntei sobre esta moción en reiteradas sesións plenarias. A contestación foi se mirará, literal. Eu creo que máis que mirar hai que adoptar a decisión xa do que se vai a facer, de que é o necesario facer e de mandar a explicar, porque senón interpretaremos desde o Bloque Nacionalista Galego pois que os acordos plenarios que se adoptan aquí se están tomando pois con certa lixeireza e cachondeo. Entonces, evidentemente, si isto vemos que sigue nesta dinámica, pois tenemos que adoptar medidas contundentes. E eu son claro. Iso é unha información ou unha... No, que somos claros, que somos claros, nos non amenaza ninguén, ni temos que amenazar, simplemente que somos claros, evidentemente, aquí hai uns acordos, pois, si se acorda, pois habrá que traballar nese sentido. E somos claros, é dicir, eu non quero amenazar a ninguén, nin é a miña intención, se se así interpretou, simplemente quero deixarlo porque constante. Ben, vamos a ver.
creo que desde Caldas de Reis se remitiu o copia do plan xeral aquí a Concello de Moraña. Eu non sei se sería bo, pois, ou se eso está solventado, porque hubo algún conflictillo por aí con respecto ao que foron os límites, os límites con Caldas de Reis, se sería bo comprobalo por si hai algún tipo de interferencia nese sentido. Digo eu para evitar no sucesivo, pois, o mellor, problemas judiciais con respecto aos límites. Non sei se no plan xeral, pois, verlo. Está no Tribunal Superior de Justicia de Galicia. No, pero que decir, o plan xeral mandaron para aquí. Quen? O teu plan xeral, sí, o Concello de Caldas, pero a delimitación dos Pero sería bo concellos comprobalo. está no No se tribunal, pode o sea, comprobar. mentre Está non no se unha Tribunal de sentencia, Justicia. Ambos para o plan xeral non a Xunta se vai a No, pero non, xa non digo si no caso concreto onde había o problema, si ver si se adapta aos lindes exactos, os mismos que había, hoxe día a tecnoloxía a través das coordenadas e máis, pues, bueno, se plasmar un plano encima do outro, claro. pero que a documentación que hai tamén dos expedientes que están no tribunal é, vamos, Sí. cartográfica de papel, de escala, que non aprecias tampouco no, para exactamente a esta coordenada hay ni un nada, informe do Instituto Geográfico Nacional. Eso non lo vi, non te digo, son os expedientes. O Instituto Geográfico Bueno, Nacional no expediente se vale a razón a Caldas. Era como unha proposta, non, No, pero expediente que dice ese que será. eu tampouco quero entrar no caso concreto. No, onde había o plan problema. xeral non debe entrar temas, no. Con respecto ao plan xeral de Moraña, a redacción do novo plan xeral, ao vixente, pois eu sí que é certo que temos que recomendar ao equipo do goberno pois que outra vez, non me digan que non, neste caso non me pode dicir que non, nos enteramos pola prensa, que o SETEDE tivo unha reunión coa director xeral, Secretario Urbanismo. que xa lle dou os parabéns casi ao plan xeral. Nós desde este momento, pois, dado que vostede pois, non nos convoca pois, a reunións de traballo, como decía antes, interpretaremos que o plan xeral é o plan xeral do Partido Popular. Pois non le interprete, porque as reunións que eu teño con a secretaria xeral do Urbanismo son reunións a nivel da secretaria e da alcaldesa do Concello. Entonces, se fixeron aquí reunións, se van a seguir facendo e se va a seguir traballando nese tema. E creo que todos os grupos políticos aportaron cousas aí no pouco que levamos traballando. Non? Por eso, Bueno, por eso mismo, entonces por eso seguiremos creo que traballando así. O plan xeral é unha Seguiremos ferramenta traballando, pero fundamental para o futuro de Moraña seguiremos que desde o Benegas sempre pedimos o máximo consenso para afrontar esta cuestión. E eu que vou informarme de certas cousas, Sí, para pero trasladarvos se a usted vos. nos chama aquí, a veces, por exemplo, para determinadas cuestións que se abordaron entre todos, que hubo propostas encima da mesa que se levaron a cabo, que se traballou nesa dirección, pois eu creo que ese é o camiño. E eso é o que vamos a traballar. Claro, se non se conta, evidentemente, as forzas políticas, nos E iso é lo que vamos, no que se traballou plan hasta xeral ahora, do Partido Popular. no que se traballou hasta ahora e no que se vai a seguir traballando hasta ahora, vale? E hai algunha serie de dudas que se me planteaba e eu comentei ca secretaria xeral algunhas cousas que vamos a seguir trasladando nos nas reunións que vayamos a ter toda a corporación municipal, porque as reunións, como? Que non hai reunións. Como que non? Hubo reunións e seguirá habendo reunións. Que non hai, eu non sei cando foi a última, pero é que xa non podemos. Non teño aquí a fecha para No, dicirse tampouco. tamén, pero bueno, Teño, se non fixeron teño. as reunións e se está traballando e se vai a seguir traballando nesa línea con toda a corporación e decidindo sobre esa corporación. O Bloque Por iso que Nacionalista non vai Galego, a iso, decir ten a que nosa un disposición plan será para do Partido traballar Popular, sobre o porque plan así non xeral. foi desde o principio aquí en Moraña. Vostede Vale. sabe, ten a nosa disposición para traballar sobre o plan xeral, porque entendemos que así debe ser. Así o fixemos. Así E así fixemos se desde o fixo, Benegá, ¿no? co plan xeral vixente, e así queremos E así se facer fixo ahora. ahora, E queremos ¿no? buscar o máximo consenso, porque é unha ferramenta para todos. E así se fixo, Non é non? unha ferramenta para uns e para outros. Por iso, con maior consenso. Máximo consenso, Eu- máximo traballo, eu pero penso requiere o mesmo, tamén. máximo consenso, máxima dedicación e máxima participación, evidentemente, de todas as forzas aquí Como estamos representadas. facendo hasta ahora. Bueno, Vale. eh, Foron convocados Espera. todos os grupos políticos a todas as reunións, non? Que hubo no sí, Concello de Moraña. Pero que eu creo que, non sei, eu non me lembro da última reunión porque fai moito tempo.
Pero o caso de que non te lembres da última reunión non quere dicir que non subera. Hasta enterado, sí, pola prensa de que a alcalde se abordou a reunión tal, de que todo ese tipo de camiño. Porque hai parte de traballo e de responsabilidade que temos que facer. O plan xeral, efectivamente, é unha ferramenta de moita responsabilidade e que temos que estar enterados, neste caso, de todos os movimentos que haxe. E evidentemente vostede é a máxima autoridade neste concello, a máxima xestora, e evidentemente ten que ir vostede encabezando. Pensei que estaba mal tamén a actuación de reunirme con unha secretaria. Para non, foi un momento que está mal, que lle solicita a xunta tal, e agora non, agora está mal, e así o que vaya a interpretamos, alcaldesa a visitar a unha secretaria estatal. así está mal o que nos entendemos é pola prensa. É dicir, a prensa non lle dixo nada, esta semana, e teño que poñelo de exemplo, que vamos a unha reunión para abordar o convenio do lixo, e eu, que me parecen de caixón ter este tipo de reunións de traballo. E non se están convocando? Convocouse esa. Porque a primeira que hubo, desde que chegou a documentación aquí ao Concello. Do plan xeral, nos quere decirle, convoque vostede unha comisión, viñamos todo unha mañá por aí. O BNG dixo mesmo. Sí. Que convocaron unha comisión. Foi a única que convocou, que se veu pola mañá aquí, a unha comisión. Bueno, chámoslle unha reunión igual, como as que temos pola tarde, que son iguales que as da mañá. Pero tampouco pretendo que vostede convoque comisións e que haxa que levantar a acta dentro da reunión, non. Convoque vostede... Levantou a acta desa reunión, usted? Aí non había levantamento de acta ningún. A que se fixo pola mañá, sí. Sí. Hubo levantamiento de actas? ¿Tú dijiste levantamiento de actas? Sí. Non recordo desa reunión. A que nos vimos arriba. E tes copia da reunión? Tes copia desta acta? Tendes copia desta acta, vos? Eso non hubo acta ninguna. Non se pode convocar unha reunión oficial. Está convocada oficial. Convocada para que viñera. A convocatoria dunha reunión, non dunha comisión. A mí unha Que reunión distinto, unha reunión a comisión. ou por teléfono, non teño un problema, igual que fixo o consello. Volvo a insistir, nos observamos e como evidentemente non cambian as actitudes, se volvo a insistir, pois será o plan xeral do Partido Popular, non o plan xeral de Molania, para nós. Ben, bueno, o forro enerxético xa non vou a comentar nada porque está máis que falado e comentado. Unha pregunta, vamos a ver, o 16 de xaneiro de 2013 entrou un escrito da Consellería de Traballo, creo que era, vamos a ver, donde se aceptaba a renuncia á subvención dun axente de desenvolvemento local. 16 de xaneiro. Sí. Para explicarme vostedes esa Porque renuncia a esa subvención. Aí Si chegou de volta a aceptación da renuncia, e que iso foi en diciembre. Remitido anteriormente por parte do Concello esa renuncia. Claro, porque foi no mes de diciembre a solicitude. Este ano os axentes de desarrollo local de emprego, o ano pasado a Xunta de Galicia subvencionaba o 80% e os concellos poñían o 20%. E este ano, pois, a nos concedíanos o 29% solo. Unha disminución aí na concesión porque tiñan que ser en concellos menores, non sei que estaba francés, 5.000 habitantes, 9.000 habitantes, compartilos entre varios concellos, non? E aquí se fixe a xestión con varios concellos, tiñan que ser limítrofes, ademais. E ningún concello quitaba o axente de desarrollo local de emprego compartido. E entón nós non tiñamos capacidade para contratarlo porque había que contratarlo no ano 2012-31 e a Miguel se le acababa, que era o axente de desarrollo local que estaba aquí en ese momento, o contrato día 29, creo, si mal non recordo por aí, non? E entón, pues bueno, se renunció porque aparte tampouco había cuantía presupuestaria para ese técnico. Por eso que se planteaba despois o facelo un programa de cooperación social este ano que tamén iba no presupuesto 2013. Iso foi un formulismo técnico. Os escritos eu que contestar. Vamos a ver. Pode explicarnos vostede, pois, cales foron os pasos ou as xestións que fixo vostede, que creo que participou, porque nos quedamos na prensa, a través dun sindicato de comisións obreras, neste caso, con respecto aos despedimentos de Celtic Stories,
creo que hubo unha reunión con altos cargos da Xunta de Galicia, da Consellería de Traballo. En que situación está... Nada, eu estuve reunida co Comité de Empresa, con Comisión Obreira, e o GT tamén estaba na reunión. Bueno, trasladáramos que mediáramos ca Xunta de Galicia para poder solventar estes 16 despidos que hubo na fábrica, e así o fixemos. O día, 2-3 días estuvo aquí a xefa territorial de traballo con unha reunión co Comité de Empresa tamén, bueno, os dous sindicatos, e o día siguiente estuvemos reunidos ca empresa nas oficinas da Xunta en Vigo, que tiñan tamén a visita na inspección de traballo tanto comité como empresario. E, bueno, en resumen, que o empresario non vai a remitir a esos 16 empleados, e que, bueno, estaban onte precisamente pola tarde, estuve con representación de Comisión Obreira, que tiñan unha reunión ca empresa porque van a solicitar ahora para este mes de marzo outro ERE de 36 días. Entonces, pois que, bueno, que non nos van a aprobar o comité de empresa ese. Eu non sei se vostede ten constancia de que noutras empresas aquí, as instaladas nos polígonos industriales de Moraes, pois están pasando, supoño, por momentos malos, e quen está padecendo as consecuencias pois son, evidentemente, os operarios, obreiros, que están incluso con nóminas e de fai, chegou a miña información, que eu non teño contrastada, de ao mellor 6 ou 7 meses de nóminas sin pagar. Non sei se vostede ten constancia de eso. De algunos meses, sí, concretamente non sei quantos meses tienen pendientes de nómina. E outro, pues, evidentemente, estuvo reunido con el empresario, pero bueno, son temas y datos que tampoco se han publicado. Pero que usted ya tiene constancia, además, digo, porque, bueno, evidentemente son situacións delicadas, sobre todo para as familias dos obreiros. Sí, bueno, eu tamén, supoño que se falaremos da mesma. Son situacións delicadas, sobre todo para esas familias. Entón, evidentemente, pois, ás veces trasladar estas cuestións a altos niveis da Xunta de Galicia, pois, o mellor poden... Son conocedores dese problema. Iba a preguntar polo auxiliar administrativo en Rogadeiro de Emprego, que xa fixen antes referencia, que se sabía que solicitara, xa está contratado, pois, bueno, do camión do lixo tamén iba a preguntar, pero xa nesa reunión de traballo, que me encantou esa reunión de traballo, xa nos deu conta do camión do lixo de si se iba, bueno, que había como estaba a situación, e simplemente era un pequeno rogo que máis que o BNG, pois trasladaron algúns pais e algunhas nais sobre o parque infantil que se estrenou hoxe, e eu non quero poñerlle pegas, simplemente volvo a insistir que é un traslado que me fixeron pais e nais, e algún abuelo ademais tamén, algún abuelo. Pois se despois sube na página web o vídeo do Quinteiro do Umia, pois que vexa que efectivamente as cuestións cando se falan os concellos da oposición, pois as trasladamos aquí. Ali, vamos a ver, hacia Urial, fíxose como un murete de formigón que quedou a esquina aí, pois, e era bo, pois, dar unha protección. A parte xusto que hai un das liñas de Tehuán xusto de frente. Ese de cubrir. Pois, para preguntar solo polo muro de Corrigatos, se vai acabar... Muro de Corrigatos? Sí, que polo visto xe me iban a preguntar aquí polo visto. Por onde se fixo a carretera nova, que levaron para unha pedra ou algo así, que non é nada. O muro de Corrigatos da carretera nova que se abre? Pero ese muro está terminado. A capa de arriba de todo, sí, esa sí. Que era un turno que tiña ali na parra. Sí, que era estaba moi ben. Vamos a ver, eu xe rogueiro unha vez, ali quedaron a volta as pistas das aldeas, unhas que indaron porque tuvemos. A ver se ven agora. Hai moitos baches, non é un bache puntual aquí ou aquí que non ten todo. En general,
También habrá que recuperar dinero para eso. Habría que dar Así que este año... No, usted sabe que usted ten unha engancha na Diputación. Sí. Solamente hai que dar un pouco de cuarto de Mira, rogas en lugar de poder xogar ou contratar nestes días de frío. Nestes días de frío, Tamén que entre en calor. o ritmo que traballo que teñen collían máis que pulmonía, con máis fuerte. Pero es un día así que... Logo, os desayunos saludables, que pasou que foi medio fracasante, non lo pude. Desayunos... Os desayunos do Plan Madruga. O plan madruga. La madruga, Ah. sí. É que, no, que hubiera un programa de desayunos Sí, saludables. sí, saludable era desayunos. Vamos a ver, aí empezaron efectivamente con, non sei se a primeiro mes de 12 nenos, e bueno, hubo pais que pois perderon os seus traballos, están nas casas, e os ahora están na casa. Non é iso, xe dixen, cando se iniciou que iso estuvo mal xestionado. Iso valía como moito 40 céntimos. Como? Como moito valía 40 céntimos e xestionaron unha descuidadora. Pero non pudemos, non se pudo facer, non se pode facer desa maneira, Taboada. Dices, sí, está ben, a idea está ben, pero si legalmente non lo podes facer... Legalmente te respillado porque son as mínimas que están sin contrato, nin seguro, nin chispas 3 horas despois. Pero como están sin contrato, sin seguro. Claro, Sí, sí. claro. Pero eso te lo reglaba xunta e o outro non. Bueno, pois, pero ten Non regulado que sabía ser... As cociñeiras. As sin cuidadoras. contrato. O sea, Pero non van especificamente que teñen que cuidar de 1:30 a 3, tamén pode ser de 8 a 9:30. Pero si alguén comete unha irregularidade non quere decir que nós a teñamos Non que é, cometer. non ten hora, non ten hora. Sí, pero... Bueno, e logo despois que unha fuga de agua, que hai na Pena d'Arca, Sí, xa comentamos. vamos a Sí. solucionar os vecinos, posiblemente. Vale, sí, me dixeron que se, pero non fue falta repoñer a cera, xa. Me No, dixeron no, que iban no, a facer no. de outra maneira, ¿no? Sí, vamos. De agua de traída dos veciños. Ajá. Sí, sí. Se me permite, que é unha cousa moi pequenina, que se me deu aquí no tinteiro, se me permiten todos os compañeros. Como non? É a última. Yo tamén. Hai un vehículo abandonado xunto á Casa de Cultura Sí, que saldrás deu conta a vicepresidenta da Xunta, supoño que a través da Policía Autonómica. Como se procede con ese tipo A ver, aí hai o expediente de aberto, a verdad que ahora non teño aquí os pasos tamén dos trámites, pero desto xa levamos tempo comunicando, porque aí era dun propietario, está a nombre dun propietario, ese propietario vendeu a outra, pero non cambiou os papeles, bueno, había unha serie de problemas na identificación do propietario real que era do vehículo, se fixo o expediente e todo, e onte pola mañá me comunicaba a Policía Municipal que ese concretamente xa falaron con desguaces que veñen a retirar, vale? Pero bueno, quedan dous pendientes abaixo, sí. Espero que nesta semana veñan, xa falaron con el onte, me comentaba o policía local, e que ese veñen, faltan os outros dos por rematar ainda.